Dende hoxe ata o 4 de novembro, o Concello de Boiro acolle a exposición Golfiños na proa, unha mostra que achega ao público a rica diversidade de cetáceos que habitan as costas galegas. A inauguración tivo lugar esta mañá e trata dunha exposición composta por paneis informativos e restos de cetáceos como cráneos de baleas ou cachalotes. Está aberto ao público de luns a venres en horario de 9 da mañá a 1:30 da tarde. Son 24 especies que conviven a diario nas nosas rías e que moitas veces pasan desapercibidos e, bueno, é para dar conta do medio en que vivimos, sobre todo está moi dedicada pois aos escolares dos nosos centros de ensino, que temos un total de 7 centros de ensino aquí no Concello, máis 3 institutos, e, bueno, dentro do Concello de Boiro, pois darlle as gracias á Diputación da Coruña por contar unha vez máis, non, con Boiro para este tipo de actividades. Unha exposición que achega ao público ao mar de Galicia, convidando a reflexionar sobre a conservación dos nosos cetáceos. Golfiños na proa pode visitarse de forma gratuita até o 4 de novembro na Casa Consistorial de Boiro. Bueno, pois un obxectivo é dar a coñecer a cidadanía e aos escolares todas estas especies e que sepan un pouco máis da súa vida. E outro obxectivo e non menos importante que é concienciar, porque moitas delas pois están en perigo de extinción, entón concienciar sobre o cuidado e o cuidado do medio mariño no que viven e sobre todo tamén enfocado aos escolares, non? E non só iso, senón que os centros educativos poderán realizar visitas guiadas. Se farán visitas guiadas a todos os centros escolares de Boiro que as soliciten, guiadas por persoal técnico da CENMA, para que os escolares teñan oportunidade tanto de coñecer máis cousas sobre estas especies en concreto, ver os paneis, pero tamén os restos óseos cos que contamos na exposición, que vai a facer que esta sexa pois un pouco máis interactiva. Bueno, pois para nós é moi importante traballar pola recuperación e a conservación destes animais que realmente non os coñecemos, pero que viven toda a vida e viviron toda a vida entre nós. De feito, hai interaccións constantes pois con pesca, nas praias, vémolos todos os días, e realmente non sabemos nada deles. É moi importante poder chegar tanto aos colexios como a toda a cidadanía para que coñezan que é o que temos aquí, o que eran, polo tanto, podan traballar con nós para poder conservalos. Para máis información sobre as visitas guiadas, poden poñerse en contacto co Departamento de Ensino do Concello de Boiro. Con esta exposición, a divulgación e a concienciación estará asegurada.